Benvidos e benvidas a un novo vídeo de Fica coa bola. Rematou a tempada de directos, pero evidentemente aínda quedan moitas cousas que contar por aquí por YouTube. Primeiro de todo, tema merchandising. Xa estamos cos envíos da primeira remesa, así que en breves, próximamente, anunciaremos por aí polas redes sociais. Estode moi atentos e atentas porque comezaremos cos pedidos para a segunda remesa. Así que, se queredes sudadoiro ou camisola, escribídenos por aí polas redes sociais. E o vídeo de hoxe é un vídeo moi especial, xa o vistes no título, a última churrascada de Santi Branda. E non porque se vai a facer vegano, que non creo, dubido moito, senón porque colga as botas despois dunha carreira espectacular con 44 anos e cun broche de ouro tremendo, coa guinda do pastel, cunha tempada histórica que aínda continúa do Santirso. Hay que posar. Si quieres, sí. ¿Qué tal, tío? ¿Cómo estamos? Sí, señor. Vos delantal. ¿Verdad? Muy informados. Pensé que era el de la chorra. MVP, sí, Ya, pero no lo traje. Director deportivo. Algo me dijeron, sí. Estoy aquí, soy este tío. ¿Qué cojones hace Luni ahí levantando el puto brazo? El más protagonista y no sale. Joder, miramos varias fotos. Perdió 4 finales. ¿Dónde está? Está detrás de renovar. No la gané, voy a renovar. Ahora de nuevo. ¡Hostia, joder! Ya no lo tengo. A ver, aquí o clamor é que se vai xogar unha temporada máis Santi Branda no Santirso, sí ou non? Vale, isto é como a canción esa de sempre antes de todo para ano que ven, che 4 anos máis tamén, ou este xa é o definitivo? No, é o definitivo. Seguro? Segurísimo. Pero cantas moitas edichos na casa? Ninguna. Ninguna? Tiña moi claro que sobre todo despois de gañar a final de Copa, Non vai ser que perdas outro. xa teño o cupo, xa non podo perder máis. Non, é definitivo, sí, con un final perfecto. Home, foi a guinda. É dicir, máis alá das brincadeiras Me agora... chaman o Toni Kroos nas variñas. No, pero é serio, sí, no, foi o mellor final que pude ter e encantado. Non hai volta atrás. Unha mágoa ser unha tempada histórica do Santirso, unha mágoa ao final porque todo o mundo dicíamos durante a tempada non hai Boro xa están, non hai Boro xa están. E o Santirso como que vos empeñabades en dicir xa está, o carallo 29, a pouco máis. Pero eu penso tamén que eles fallaron moito este ano. O normal era que ascender. Son os dous mellores equipos da categoría. Sí que é certo que seguramente, bueno, o Xigüeiro moi bo equipo, xoga moi ben, pero bueno, eu penso, ao principio todos dábamos por favoritos a Buena e Noia, que pensábamos que seguramente será un ano pasado que se distanciarían e se irían moito en puntos. Pero bueno, fallaron moito e nos fomos aí pouco a pouco. Como Formiñiño. Sí, cando te ves aí a mitad de temporada e te ves a bueno, pues a ver se sorte sigue fallando e nos podemos chegar aí ao final. E bueno, estivemos hasta, creo que foi hasta a antepenúltima jornada que fomos a Noia precisamente, con opcións. Entón, bueno, nada, moi ben, foi unha temporada histórica para o club. E agora, que vai facer Santi Branda? Seguido fundo, vinculado, nada? Nada. Afeccionados? Os churrascos virás aí, non? Os churrascos vou vir a todos, non perdono un, e nada, aficionado aquí un multa máis, do Santirso, e nada, a vacilar aquí os chavales, que é o que me gusta. Xa é o que estou dicindo, non? Totalmente. O que sí é certo é que, claro, agora vos queda, despois desa épica vitoria en Riazor, queda vos dos partidos máis, o sea que a Santi Branda veremos nestes dos partidos. Bueno, dous... A ver o que dio o míster. A ver o que dio o míster. Sí, non? Bueno, si, se non hai lesións ou nada, o normal é que por lo menos algo sobre. Pero si, bueno, vamos a disfrutar, xa queremos irnos de vacacións unha vez. Esta Supercopa, xa aproveito que non vou moito a conto,
incluso os horarios son un pouco raros, pero bueno, cosas da federación, que xa non vou a entrar, xa me chegou tamén xogar a final de Copa un miércoles, que tampouco entendo, pero bueno, eu teño que darle caña a federación, pero non entendo nada, que se non non se pode xogar unha final de Copa da Coruña un miércoles, eu que aparte me retiraba, quería levar as miñas nenas, que sí que foron, pero o día seguinte de cole, moitos amigos e moita familia non puido ir, porque son un horario, acabo o partido ás 11 da noite, se pode xogar unha final de Copa un fútbol aficionado un miércoles, porque non son profesionales. Pero bueno, cosas da federación, ese é o punto negativo, o punto positivo, home, xogar en Riazor, hai outras copas de Deputación que non teñen a opción de xogar nun escenario como Riazor. Para ti, se falamos antes de que a guinda era gañar a Copa de Deputación da Coruña despois deses 4 intentos anteriores, xogar en Riazor para ti, non sei se fixes circuliño no medio campo en plan de aquí non saio. É moi grande. É moi grande, non? É moi grande, é moi grande. Xa xoguei, creo que era o meu quinto partido ali, me parece, porque perdín 3 finales de Copa ali. Xoguei o Tedes Herrera da pandemia contra o Deportivo, unha selección así que fixeron un millón de Coruña e tal, e tuve a sorte de xogalo, cada vez me parece máis grande, sabes? Como que ampliaron? Si, penso que cada ano amplian un pouco máis, porque si tens razón, eu teño a miña parcela ali no medio campo, de aí non me movía. Iso tamén é moi de Toni, creo, xa. Sí, claro, tal cual, sí, é que os mellores sempre somos así. E a última, que sentiches nos penaltis? Porque claro, despois desa historia das 4, ti como estabas aí nos penaltis? Pois mira, eres de morder as uñas ou como Non, viviches? mira, sempre, cando era xoven e tal, tirei moitos penaltis. No meu, eu son do Sporting de toda a vida, xoguei 25 anos nun equipo da Cidade Bella, da Coruña, e sempre tiraba os penaltis, era mítico, capitán e tal, tens que tirar. Eu non os tiro ben, fallei, que é certo, fallei moitos. Eu unha temporada que fallei 3 seguidos e foi o que me dixen, eu non volvo a tirar un penalti. Todas as veces que me tocou xogar tandas de penaltis, non quero tirarlo. Entón, en esta final de Copa sabía que incluso podía ser o meu último partido, se chegamos a perder. Veu Fabio e tal, bueno, estaban todos así medio dormidos, eu me escaquei un pouco, pero bueno, dixen, bueno, teño que ir ali polo menos a facer acto de presencia. E me preguntou, que terceiro, cuarto? E dixen, se non queda máis remedio, tiro o último, un décimo, se chegamos a un décimo penalti. Non tiro nin de colla. Eu pasei moi mal, o de campo aí foi un sufrimento. Pero bueno, non tivemos a sorte de gañar e despois era con moitísima alegría, pero sí que os penaltis, aparte, eu que era a miña cuarta final de Copa, non, a quinta, perdón, había perdido 4, xa, joder, cada outra en retirarme perdendo un penal. O guión escrito era feo, era moi feo, así non, es que non sería o cross das mariñas. Entonces, bueno, pero foi un sufrimiento. Agora sí que a última, de verdade, que pasou coa foto, que vimos antes aí a brincadeira, Santi Branda, coa historia bonita que tivo do peche e non sabes na foto. É que me Pero que che tapou? A ver, vou ser sincero, a fixeron 2 veces, porque cando nos deron a Copa, me dixo o meu compañeiro, non, primeiro me dixo o míster, bueno, levantas ti con César. Eu dixe, non, que sí, levantas ti con César. Eu me escaquei, non quixo, non preguntaba ni, que a levantes César. Pero sí que é certo que despois, o meu compañeiro Xian me empurrou, e apareceu ali un home, con César, a levantala, eu estaba, hostia, e non me deixaba agarrar a copa, tío, pero que encargo este tío, e non me deixaba, eu salí así por detrás, agarrando, o tío diante, César do outro lado, e levantamos a copa, claro, salgo en todas as fotos tapadas, pero que carallo este tío? Bueno, pois resulta que era o alcalde de Abegondo, claro, non o coñecíamos para a maioría, sabes? E foi algo increíble, porque nos dimos conta despois, pero quen era? O alcalde, joder, e non salgo na foto, prácticamente. A ver, o positivo é que agora hai moito Photoshop, moita xente que pode facer unha foto bonita de Santi Branda. As fillas, teño fotos de sobra, non pasa nada. En vez de levantar a copa, levantar a tu cabeza. Estaba o alcalde levantando a cabeza de Santi. Pois sí, casi, pero non, porque como son pequenos, entre o alcalde, que tamén é un pouco grueso. E César que... Non, César estaba do outro lado, a copa, que era bastante grande a copa, estaba bastante chula.
Pois nada, non se me veía, pero bueno, non pasa nada. Eu a gañei igual. Digo eu, que cho quiten do currículo. No, que non me quiten, que me costou moito. Que non me quiten nada. Pois Santi, moitos parabéns Moitas por esa gracias. carreira espectacular. Moitas gracias. E nada, gozar do fútbol de outro punto de vista. De ultra, ahora de ultra de todos os Con pisos. botes de fume incluso aquí. Bueno, a ver se me deixan. Vou intentar facer algo, a ver que podo facer, É o que me deixan. Moitos parabéns. Gracias. Pois xa vedes, moitísimas grazas ao Santirso por abrirnos as portas da súa casa, pola súa amabilidade, pola súa hospitalidade, por esta bufanda que queda maravillosa no setup e ollo co proxecto dos de Fabio Rodríguez porque coido que vai dar moito que falar na Preferente Norte e aínda queda tempada porque despois da churrascada do Venres, esta fin de semana, este domingo no Municipal Río Seco en Narón, foron quen de eliminar o Sigüeiro na quenda de penaltis, así que van xogar a vindeira fin de semana a final ante o Val para ver quen é o representante da provincia da Coruña nesa segunda Supercopa Galicia que terá lugar a principios da tempada que ven e que lembremos, xa sabedes, que dará acceso á previa da Copa do Rei. E como actualidade da finde estiveron de festa en Ordes. Estará aínda a esta hora algún volvendo, chegando a súa casa. Ascenderon na quenda de penaltis. Ánimo a xente da Pobra e moitísimos parabéns ao equipo que dirixe Posí por ese regreso a Preferente dende o grupo primeiro da Primeira Galicia. Nada máis, o resto da actualidade coas fichaxes, renovacións, retiradas e demais cousas nos cadros de xogadores do fútbol que máis nos gusta por aí, por Twitter e por Instagram. Podedes seguirnos Fica coa bola e, dito isto, lembrade o do merchandising, unha aperta futboleira e vémonos no vindeiro vídeo de Fica coa bola.